remata o verán, pero non a necesidade de protexerse do sol. Nas farmacias aseguran que as vendas de cremas solares se mantiveron estables e que a poboación está cada vez máis concienciada, pero os profesionais lembran que a protección non debe limitarse aos días de praia. As cremas solares seguen sendo o produto estrela do verán nas farmacias. A demanda mantívose estable nunha época na que, segundo os profesionais, a protección fronte ao sol xa forma parte dos hábitos da maioría da poboación. Sí, agora está moi estabilizado, xa a xente ten xa esa cultura de protección solar, entón, pois, xa sabe a xente o que ten que facer, e despois, pois, as ventas son máis ou menos como sempre, é todo moi estable, todo ben. Xunto ás cremas solares tamén aumentan as vendas de produtos para despois da exposición, como os hidratantes e os chamados post-solares. A crema solar sempre é a maior cousa que se vende, despois evidentemente os post-solares, que ten relación con eso, cremas hidratantes, en algúns casos tamén os suplementos vitamínicos. E aínda que a intensidade do sol diminúa a medida que avanza o ano, o consello non é o mesmo para todo o mundo. A ver, eso depende moito, como a todas estas cousas hai que ver a persoa, se vai a facer vida moito por fora, se vai estar na casa, o tipo de piel que ten, cada paso máis téndese a personalización de cada caso. Por iso, desde a farmacia recomendan non escoller os produtos únicamente pola publicidade, senón buscar asesoramento en función das necesidades de cada persoa. Do que se trata, que é o que tratamos de inculcar desde as farmacias, é a necesidade de coñecer esa necesidade, vaga a redundancia, do paciente, e tratarlle e aconsellarlle según o que precisa. Que non se utilice o sistema por sistema, coller a comprar o que sale por publicidade en calquer lado. A veces o consello nas farmacias e a atención personalizada, ao mellor non, é que casi sempre aforra cartos e evidentemente vai a ir ben atendido. Entre os erros máis frecuentes está pensar que unha maior cantidade de crema compensa unha exposición excesiva ao sol. O farmacéutico pon especialmente o foco nos máis pequenos e nas horas centrais do día. Xa debía de estar casi que prohibido ver, que ainda se sigue vendo a día de hoxe, nas praias meniños, críos pequenos, 3, 4, 5 anos, ás 3 da tarde na praia. Iso é un pouco non, iso non está nada ben. Por moita crema que botes, aí hai unha radiación que iso é perigoso, non? A protección, polo tanto, non depende só da crema, tamén de evitar as horas de maior radiación e de aplicar correctamente o produto. E malia todas as precaucións, as queimaduras solares seguen chegando ás farmacias. Hai que ver que tipo de queimadura é. A veces solucionase con unha pequena crema con corticoide, ou outras veces hai que ir a cousas máis fortes, porque dentro dos corticoides hai moitas potencias. Na maior parte dos casos, se son queimaduras leves, pequenas irritacións, con os leites posolares, con os aftersun xa se arreglan. A recomendación dos farmacéuticos é clara: a protección solar non debe quedar atrás coa chegada de setembro. A clave está en adaptar o produto a cada persoa, utilizalo correctamente e, sobre todo, evitar as exposicións máis perigosas.